De seguido, desvelamos un dos concertos que haberá no San Paio deste ano. Farémolo nun xornal semanal que trouxamos ata San Miguel de Castro polo corremento de terras ocorrido hai unha semana. Aínda que quizáis o titular desta semana sexa que saíu o sol. Comezamos. Moi boas tardes, señoras e señores, benvidos a este xornal semanal que trouxemos ata San Miguel de Castro, ata o norte do concello da Estrada. O pasado sábado, uns metros máis para atrás de onde me atopo, contra a curva que se ve ao final, produciuse un corremento de terras na canteira Erimsa, que é a que hai aquí en San Miguel de Castro. Ese corremento levou por diante gran parte do tendido eléctrico da zona, en torno a medio kilómetro, según os veciños. Ese cableado caeu sobre esta estrada que é a que comunica con Adoufe, o único acceso que hai a Adoufe, e iso obrigou a pechala. Ademais, nesta estrada tamén apareceron fendas en consecuencia dese corremento. Para os veciños habilitouse un paso alternativo pola canteira, mentras comezou a construción dun muro de contención e vaise desprazar parte do camiño uns metros para aumentar a seguridade. O certo é que tanta chuvia que caeu fixo que aínda siga presente o medo a novos corrementos de terra. E iso tamén provocou que Emerxencias á Estrada tivese que realizar numerosas saídas. Ademais, os electricistas municipais e o Departamento de Obras ten moito traballo atrasado. Precisamente, tanto que choveu e toda a cantidade de tráfico que soporta a diaria Nacional 640 fixo que esa estrada agravase o estado no que se atopa. Cada vez é máis habitual ter que circular sobre rochancas. O alcalde da Estrada, Gonzalo Louzao, anunciou que se vai dirixir novamente a subdelegación do Goberno ao Ministerio de Transportes para reclamar melloras. Compre lembrar que en novembro o alcalde de Cuntis anunciou que se estaría a traballar nun proxecto de asfaltado integral no que se inclúen os concellos de Cuntis e da Estrada. E se xa lle comezaron a sair escamas ou xa se converteu nun arbusto de Bad Bunny, saiba que as previsións para a vindeira semana son moito máis prometedoras. A partir de xoves ou venres xa se podería comezar a falar de que teremos días solleiros, pasaremos desa sucesión de días de chuvia á sucesión de días de sol. En cuestión dun minuto desvelamos unha das persoas que estarán no cartel do San Paio deste ano. Pero antes... Durán asegura que unha avaría no camión causou a acumulación de bolsas de lixo na avenida Santiago, pero que o domingo foron recollidas. Dende a Asociación de Veciños desa rúa din que as bolsas remataron no contedor verde. Tiran pedras de gran tamaño aos coches en Baloira. Encontro entre Concello e Fundación Castelao. O BNG critica que o PP rexeitase unha moción para colocar unha estatua de Castelao cando agora a van colocar. Loita Amada presentou Resistir a vencer na Estrada. Que todos os que poidan e queiran se vayan a inculpar aos xulgados, dando os nombres, dicindo que tamén eles, tamén vosotros, queredes que non entre o alcalde nin a corporación o ayuntamento. A longa metraxe 360 curvas co-dirixida por estradense Ariadna Silva e denominados Mestre Mateo pode ver no minicine central. O estradense L de Lewis estará no San Paio 2026. Escoitámolo. Temos próximas fechas neste ano, por exemplo, como na Festa da Estrada, teño aí unha fecha xa acordada e a verdade é que non o dixen publicamente. Isto é unha, como lle dirías ti? Unha exclusiva. Unha exclusiva. Pois sí, estou dando unha exclusiva de que nas Festas da Estrada pois a xente poderá me ver no meu pueblo cantar. Xa che digo que o concerto que teño aquí nas Festas da Estrada, que toda a xente se anime a vir, que ao final moi poucos artistas hai pola zona, e a verdade é que para min sería un orgullo que un artista da Estrada pois queira representar a Estrada tanto aquí como se vai a Coruña, como se vai a Logroño, como se vai a todos lados, sabes? Para min é algo moi especial representar a Estrada. Este lunes publicaremos no Xornal da Estrada a entrevista completa. Pero antes, nós despedímonos dende aquí, dende San Miguel de Castro, onde seguiremos moi pendentes do que vai acontecendo ao longo das vindeiras semanas.
Moitas grazas por estar aí e vémonos.